Poder ser que non me falte, non o temos sempre, o sea, non... Pois no escenario nos gusta pasalo ben, ante todo, que sone ben, de algún xeito, que sone ben arriba, que sone ben abaixo. Se esas cousas se cumplen, normalmente arriba o pasamos ben. A primeira sensación que teño ahora mesmo é, a primeiro é frío. O segundo, ganas de comezar, como é normal, parece que, bueno, máis ou menos vai chegando a xente, máis da que esperábamos, de verdade. Que penso? Pois, home, normalmente sou estar bastante concentrado no que toco, entonces non estou, ai, me están mirando, estarei gustando, non, eso non... Quizás despois sí. Penso ás veces en que presentar, porque teño que presentar eu ás veces, gustame improvisar, pero ás veces digo, que tema vai agora? Teño que facer este, facer outro, ou ando cambiando entre saxo e tal, eso máis ou menos é o que penso cando vou seguro. Cando non vou moi seguro, vou pensando nota a nota e xa me chega. Pois moita emoción, porque realmente nunca pensei que Dani iba a ser un chaval así, non? Músico sí, pode ser, pero máis que músico, unha grande persona. Entonces, como nai, pois todo me satisface, claro que vou a decir eu, non? Diego é bastante tranquilo, ten moita paciencia. Moi reservado, simpático cando quere estar, cando está en grupo pequeno. Bueno, paciencia, pero tamén é moi... perfeccionista. Dicho e hecho. É perfeccionista tamén, ten que ser como quere el e non moverse nin a un lado nin a outro. Era tímido, moi tímido. Pensábamos hasta leválo a un psicólogo, porque nos decía o pai que nunca subiría a un escenario e tal, non? E agora estou sorprendida da forma que ten, do xeito que ten de desenvolverse. E como músicos, uns musicazos, claro. Como compositores, como facendo arranxos, como intérpretes e como todo. Moi ben, un 10. Falademe do futuro. Porque, bueno, conocendo vos xa estaredes dando a matraca pensando en algo que dentro de con 30 anos... Que... Bueno, xa fixemos eso, dúo, quinteto, escola, estamos pensando en facer unha liña de rompa interior, pero... Diseño de bañadores. Quizás máis adiante. Algúnha cousa máis que queirades... Bueno, temos un montón de proxectos, sí. Estamos ahora con un tamén co que fomos a Argentina, xustamente se chama El Viaje, que é un viaxe desde Galicia a Argentina, pasando por Portugal, con Juan Carlos Cambas, Dulce Pontes, e, bueno, pues íbamos traballando un pouco niso, pero hai moitas máis cousas, moitas máis inquedanzas. Queremos tamén seguir co dúo, seguramente un das seguintes cousas que teremos vai ser un novo disco a dúo. Temos moitas máis cousas, pero Cando a parella funciona. Sí. Pero sobre todo hai que manter, hai que tratar moi ben os alumnos, telos ali, que estén contentos, e eu creo que falaría polos dous e non mentiría se damos a cada xente que disfrute da música solo un cuarto que a nós, e que lle guste, que vaya a tocar por aí, calquera lado, para min sería a maior satisfacción, moito máis que un disco.